O Barça proclamouse campeón de España de Club Sub-14 de Fútbol Sala no Agustín Mourís. Os blaugranas impuxéronse na final o Cidade de Móstoles. O Fútbol Sala volveu a tomar o protagonismo en Noia logo do remate da temporada regular. O Agustín Mourís foi a sede da fase final do Campeonato de España Sub-14, no que se deron cita o Barça, o Equipo Sport Bar Tariro, o Cidade de Móstoles e o Galicia Gaiteira. Logo de dous días intensos, os blaugranas proclamáronse campeóns, despois de amosar a súa superioridade na final ante o Cidade de Móstoles. O primeiro encontro disputouse o sábado, semifinal na que se viron as caras o Barça e o Equipo Sport Bar Tariro. O duelo contou coa emoción habitual desta disciplina e os xogadores deron o mellor de sí para lograr a súa clasificación e poder disputarse o título na final. Sen embargo, os blaugranas foron mellores sobre o parqué do Agustín Mourís e impuxéronse por 5-2. A segunda semi estivo protagonizada por Cidade de Móstoles e Galicia Gaiteira. Este choque estivo máis igualado, tanto que o finalista decidiuse na quenda de penaltis. Ao consumirse o tempo regulamentario, o marcador reflectía o 3-3 e os 6 metros deron a coñecer o segundo finalista, o Móstoles, que venceu por 4-3. A final disputouse o domingo e nela vironse as caras o Barça e os madrileños. O encontro decantouse cedo do lado dos barceloneses, que dominaron o xogo e amosaron unha gran eficacia cara a portería rival para facerse co título gañando por 10-3.